Bueno, hoxe xustamente o 24 de outubro, día da biblioteca. E eu creo que é unha feliz coincidencia que xustamente nos coincidirá con un luns para poder facer un luns do Ateneo sobre as bibliotecas. É unha ocasión para falar das bibliotecas, eses outros lugares. Eses lugares do común, onde podemos ir todas e todos. Lugares gratuitos, accesibles, onde podemos permanecer sen ter que dar explicacións. Lugares onde está a información, a creatividade, a lectura, a aprendizaxe, o saber, onde se garda a memoria do pasado e a actualidade do presente. Lugares de coñecemento, lugares de cultura, espazos democráticos, porque só cando se sabe, cando se está enterado, podemos exercer unha cidadanía activa e comprometida. Lugares inclusivos, e chega con visitar a Ángel Casal. Si non o facedes, normalmente eu convido vos a que de vez en cando entredes na Ángel Casal, sobre todo na planta baixa, e que vexades como as bibliotecas son lugares de inclusión, donde todos teñen o seu lugar e donde ninguén estorba. Donde aqueles que non teñen outro lugar onde estar cómodos, ali si están e poden permanecer as horas que queiran. Lugares onde o silencio lle dan a man ao diálogo, onde o libro se mira na pantalla, onde se escoida un audio ou se accede a un audiovisual, a unha película. Onde se xunta a tradición e a modernidade, onde se xuntan os libros e as pantallas. Nunha biblioteca nunca estás demais. Os bibliotecarios son mediadores coa cultura e co sabor, saber. Son servidores no mellor sentido do término. O gallá os políticos entenderan o que é servir, igual que o entenden os bibliotecarios. Axudan as novas tecnoloxías, axudan a buscar un libro, axudan a facer unha investigación, un currículum, a reclamar. E cando falamos de reclamar, temos que acordarnos de Mar de Tinta. Eu non sei se hai alguén aquí de Mar de Tinta. Ese movimento, ese movimento dos bibliotecarios da universidade, que todas as tardiñas, todos os xoves a tardiña, se xuntaban en Fonseca para facer lecturas públicas, para denunciar toda a barbarie do prestixe e todo o que rodeou a esa barbarie. Así somos bibliotecarios, cidadáns comprometidos, guardiáns do saber. Bibliotecas escolares, bibliotecas públicas, bibliotecas universitarias. Das bibliotecas universitarias ven Fran, para falar da memoria dos bibliotecarios e das bibliotecarias, que foron chamados infames porque estaban cos que non teñen voz, nin outros medios. E tamén teríamos que acordarnos de outra experiencia que algunhas das que están aquí seguro que lembran. Cando se pechou o espazo para a lectura, esa biblioteca de Caja Madrid, esas bibliotecas que Caja Madrid tiña por toda a xeografía española, acordadesvos que xustamente a tarde en que se pechaban, unha serie de personas nos puxemos diante na praciña a facer unhas lecturas públicas de defensa da biblioteca, de defensa do libro e da lectura. Pois ben, xustamente en aquel momento, eu creo que terei que lembrar toda a vida que estábamos nos ali lendo e dentro quedaban unhas personas que xustamente non tiñan outro lugar máis que ese e que non eran capaces de sair a acompañarnos, que estaban ali aproveitando hasta o último momento para entrar en internet e os bibliotecarios e as bibliotecarias estaban ali con eles. Porque eles son os señores dos instantes. E a pesar de eso, de non saber o que teñen que defender, os bibliotecarios e as bibliotecarias estaban ali dentro dándolles servicio, dándolles unha oportunidade máis. Francisco Xavier Redón Dabán é bibliotecario da Universidade de Santiago. Antes traballou en arquivos, en Pontevedra, en Meaño, na Biblioteca de Cambados, pero ademais é investigador. Ao lado de múltiples artigos en revistas, conta con libros como Percorrendo a Catástrofe, referida ao Prestige, como O Mar e a Memoria, o Expediente Armesto, pero sobre todo con libros sobre memoria histórica, como son Botarse o Monte, Memoria de Marcelino Fernández Prada, un alcalde socialista e revolucionario, Alfonso Ortega Prada, Memoria de un socialista perseguido polo fascismo, e unha serie de libros que tratan sobre a memoria das bibliotecas, dos libros e dos bibliotecarios, como son estes que temos aquí diante, por exemplo, A Memoria dos Libros, Incautación, Espolio e Desfeita, da Biblioteca de Santiago Casares Quiroga, ou como é Proceso a unha biblioteca, a persecución de Castelao a través da incautación da súa biblioteca. Ou este que temos aquí tamén, de O Fulgor e as Tebras, as bibliotecas na Galiza da Segunda República e a súa destrucción durante a Guerra Civil. E, sobre todo, este outro libro, que é o de bibliotecarias e bibliotecarios infames.
deste libro non me resisto a ler un anaquiño do prólogo de Manolo Rivas que di así: vas ler algo que fai avaliar un mobiliario histórico, vas recibir unha información perturbadora, un deses estrelampos que se abre paso entre as lamias da persiana da ocultación perpetrada ás veces coa hipócrita desculpa da operación olvido. Vas entrar en bibliotecarias e bibliotecarios infames, vas a ir da autoestrada do relato histórico convencional, vas ir a pé, a Valmontes, pola banda inhóspita da historia, e vas sentir que a intrahistoria, como o rumor dun bater de alas no bosque queimado, ven por ti. Cada vez que entres nunha biblioteca ou nun arquivo, ou cada vez que escoites depuración ou extirpación, vas te lembrar de bibliotecarias e bibliotecarios infames, de como o compromiso polo espallamento do saber se converteu nunha proba de cargo, en unha mancha ominosa, de como palabras de uso higiénico ou sanitario poden ser envenenadas polo arsénico do odio e metamorfosearse en sinistros eufemismos. Este é un libro que fai historia, un acto de verdade, xustiza e reparación. E para iso temos a Fran e damos a benvida. Ben, boa tarde a todos. Vaya por diante o meu agradecemento a todos e cada un de vos por asistir a esta charla, esta conferencia. Un agradecemento que, como non podía ser de outra maneira, teño que trasladar tamén esta institución, este Ateneo de Santiago de Compostela, e para significar un pouco a miña gratitud de Pilar, a persoa que me recebeu a palabra, por ser ela que tivo o detalle e a amabilidade de convidarme a estar hoxe con todos vos con gallo a celebración este 24 de outubro do Día Internacional das Bibliotecas. Eu creo que este é un bom pretexto e unha boa excusa para que poidamos falar aquí un pouco entre... Se me escoita ben? Porque tan parte teño a garganta un pouco... Bueno, me decía que o gallo deste Día Internacional das Bibliotecas pois se nos presenta un bom pretexto, unha boa excusa para que poidamos falar precisamente disso, non? De bibliotecas, dos sustentadores das bibliotecas, que son os profesionais, as bibliotecarias e os bibliotecarios que traballamos nelas, para falar tamén, por exemplo, de socialización do libro da lectura e tentar tamén falar un pouco desas achegas por expandir a cultura xeral, no término máis sincero da palabra, por todos os recursos do país e facer partícipe desa cultura xeral a toda a súa poboación independentemente do lugar de residencia ou do seu estatus socioeconómico. Imos falar de todas estas cuestións a seguir e imos a facer con unha peculiaridade e que nos imos retrotraer un pouco no tempo, un pouco bastante, 70, 75, 80 anos cara atrás. E imos nos situar para falar de todas estas cuestións nun período cronolóxico que comeza en 1931 e que remata aproximadamente 1944-45. Como xa imaginais, imos colocarnos nun contexto histórico, en consecuencia protagonizado pola Segunda República Española, pola Guerra Civil e polo primeiro franquismo, pola primeira posguerra. En definitiva, imos facer entre todos aquí un pouco iso que se chama un exercicio de memoria histórica ou de memoria democrática. E aquí, se me permitides, dado que hai bastantes compañeros de traballo e bastantes amigos, eu vos confeso que son militante dunha asociación de fai moitos anos, unha asociación pola recuperación da memoria histórica, que traballo, como dixo Pilar, non sei se con moita ou pouca fortuna en cuestións relacionadas con a memoria histórica, pero os confeso que canto máis leo sobre a memoria histórica, canto máis asisto a debates sobre a memoria histórica, cada vez entendo menos cal é o significado da memoria histórica. Teño un batiburrillo mental cada vez moi grande. Por que? Pois porque, como ben sabéis, a memoria histórica é un término moi mañido, é un término moi terciversado. Eu, se me permite, diría que é un término moi emporcado tamén. Dende logo, teño as miñas dúbidas a veces, isto é unha forma de falar, sobre que é a memoria histórica, pero que teño meridianamente claro que non é a memoria histórica, que non ten nada que ver coa memoria histórica. E con a memoria histórica, por poneros un par de exemplos, non ten que ver pois, este grupo potente de
escritores, de literatos, de narradores, de xornalistas, non son historiadores. Un grupo de persoas que está sostida por unha maquinaria editorial moi potente, persoas as que hai que reconocer un éxito de vendas indiscutible, e persoas que esgrimen unha serie de argumentos ou defenden unha serie de teses que eu creía que estaban superadas desde a etapa de Manuel de Montegar, desde os anos 70, desde a Escola de Pau de França. Estas persoas que constantemente apelan á memoria histórica, por exemplo, cando falan da Segunda República Española, argumentan que ese régimen foi un auténtico desastre desde o primeiro día da súa proclamación e que como tal desastre non ia ter outra saída máis que unha confrontación armada, que unha guerra civil, que estaba destinado a rematar en unha guerra civil. Ben, eu, polo contrario, son dos que pensan que a Segunda República Española, coas súas sombras, coas súas luces, porque tivo sombras e luces, foi o primeiro réxime xenuinamente democrático en toda a historia de España, e penso tamén que non tiña por que estar condenada a finalizar unha guerra civil, non tiña por que haber unha conxugación astral por aí que a levar a unha guerra civil, sino que máis ben eu son os que defenden a idea de que a actuación duns militares que asaltan o poder pola forza das armas contra un goberno legal e constitucionalmente establecido provoca un golpe de Estado que, ao fracasar, divide o país en dúas metades e o leva á confrontación real. Estos mesmos autores que reiteradamente aluden á memoria histórica cando falan da Guerra Civil e cando falan da represión da Guerra Civil tamén argumentan algo que eu pensaba que xa estaba superado neste país, esa teoría equidistante, esa teoría igualitaria, esa teoría do 50% segundo a cal todos, absolutamente todos, foron responsables e todos en igual medida. Eu, por a contra, creo que eso non ten nada que ver con a memoria histórica. Eu creo que hubo atacantes e atacados, creo que hubo tamén agresores e agredidos, e con respecto á represión, eu creo que habría que ser moito máis cauto, moito máis prudente cando se fala destas cuestións. Sería absurdo negar que na zona republicana, que na zona que permaneceu leal ao goberno constitucional, non houve represión. Eso sería absurdo absolutamente. Houve represión, houve moita represión. Houve moitos crimes absolutamente insustos e bárbaros. Eu no libro, nun destes libros, nos bibliotecarios, comenzo dando os nomes dos seis bibliotecarios que en Madrid, pertencentes todos a Biblioteca Nacional, foron pasados polas armas nos primeiros meses da guerra. Seguramente porque esa condición de bibliotecario habría que engadir a condición de sacerdota, todos eran sacerdotes. Pero o que parece claro é que hai que matizar e matizar moito cando se fala da represión. A represión ocurrida en esa zona republicana, que volvo a repetir, sería absurdo negarla, foi unha represión protagonizada por grupos descontrolados que precisamente escaparon ao control do goberno legítimo que se atopaba sumido en unha atmósfera de caos e confusión provocada pola guerra. E hai que recordar que contra esa represión se levaron berros de indignación que reclamaron o fin da violencia en personaxes tan coñecidos como Manuel Azaña, por citar un republicano, como Julián Besteiro ou Zugazagoite, por citar aos militantes do Partido Socialista, e mesmo, pois, por exemplo, Melchor Rodríguez, en Madrid, ou Joan Peiró, por citar aos militantes da CNT. Pola contra, se falamos sempre con moita prudencia, sempre con moita pausa da represión acontecida na zona rebelde, o que hai que decir moi claro é que é unha represión estruturada, executada e planificada polos propios mandos militares que en ese momento ostentan o poder. É certo que unha represión a la que acuden animosos, os grupos de falange, grupos de requetés, é sempre coa bendición da Igrexa Católica. E por último, para echar un pouco este pequeno paréntesis, esta pequena introducción, eu non me resisto a contar, cando se fala da memoria histórica, un episodio que me pareceu absolutamente lamentable, e que fala moito do país e do que estamos vivendo actualmente, non? E este debate sobre a memoria histórica acontecido, eu non lembro que se foi fai 3 ou 4 anos,
nunha canle de privada de televisión onde se falaba da memoria histórica e onde todo un señor deputado tivo, non sei como cualificar con este tivo a, bueno, a impiedade de decir que aqueles fillos e netos dos desaparecidos, dos que están soterrados nas beiras das cunetas, dos que están soterrados nas fosas comuns que mesmo non há, e, bueno, estes fillos, estes netos, só se acordan dos seus antepasados cando hai unha subvención económica de por medio. Ademais de que iso é unha impiedade absoluta, é unha mentira manifesta. As asociacións para a recuperación da memoria histórica levan moitos anos sin recibir ningún euro do goberno, ninguna subvención. E, por outro lado, eu creo que nun país democráticamente normalizado, a declaración deste diputado, que todos sabéis que era actual voceiro do Grupo Popular no Congreso, Rafael Hernando, pois quedaría absolutamente desautorizado para a representación pública ou democrática. Bueno, vos decía anteriormente que imos falar de bibliotecarios, de bibliotecarias, vamos a falar de lectura socializada, de bibliotecas, de socialización da lectura. Ocurre que para poder entender a política que leva a cabo a política bibliotecaria, os avances experimentados como nunca ocurrirán. Se me solta ben atrás, senón me rozo, claro, un pouco máis. Bueno, como vos decía, para poder falar dos avances que a materia bibliotecaria leva a cabo os diferentes gobernos da Segunda República, eu entendo que é necesario, e para entender tamén e poder calibrar que vai ocurrir con todas estas actividades ao remate da Guerra Civil, especialmente coa depuración dos integrantes do corpo facultativo, das cunqueiros, bibliotecarios, arqueólogos, eu entendo que é necesario facer un moi leve percorrido, moi breve, por unha cuestión de tempo, polas tres primeiras décadas que anteceden a chegada da Segunda República España, os 30 primeiros anos do século XX. E ben, como sabéis, acabaron entre os séculos XIX e XX, España é un país, é un Estado que vive sumido nunha moi profunda crise estrutural, unha crise que afecta a todos os ordes, a orde política, a orde social, a orde económica e a orde cultural. E que ten como corolario, como mostra máis clara, pois a perda das tres últimas colonias, de Cuba, de Puerto Rico e de Filipinas. Pois ben, ao mesmo tempo que isto sucede, hai unha serie de pensadores, hai unha serie de autores que están recollendo unha tradición que ven de 50 anos antes, de Concepción Arenal, de Sanz del Río, o introductor do krausismo, que empezan a solicitar cada vez máis claramente unha regeneración da vida pública e política do país. Bueno, aí están Rafael Altamira, aí está Adolfo Posada, aí está especialmente Francisco Giner de los Ríos, o fundador da Institución Libre de Enseñanza, Joaquín Costa, etc. etc. Estes autores, coa súa petición de regeneración política, son os que dan o pistoletazo de saída para unha democratización que só chegará en abril de 1931. Bueno, sabes tamén que en 1902, Alfonso XIII, a cada súa maioría de idade, xura unha Constitución que xa leva máis de 25 anos funcionando, que en ningún momento foi modificada, non se tocou ni unha coma, unha Constitución que comeza a ser obsoleta para os momentos que se están vivindo en España, e accede ao trono de España, se converte en rei e se converte tamén no xefe do Estado español. Alfonso XIII vai gobernar sobre un sistema político da restauración, o sistema turnista, segundo cal, dous partidos de notables, non son partidos políticos, son partidos de notables, o liberal e o conservador, se alternan no poder, sempre sustentados por unha moi tupida rede caciquil e clientelar. O que hai que dicir moi claramente é que a historia política do reinado de Alfonso XIII é a historia política dun fracaso absoluto. Alfonso XIII non soubo ver, ou non quiso, ou non o deixaron ver, esos cambios soterrados que empezaban a agromar na sociedade española e que cada vez eran cambios máis perceptibles. Cambios que teñen que ver moito con aquela migración transoceánica da segunda metade do XIX, entre 1850 e 1900, que leva a milleiros e milleiros de españoles
além mar, a cruzar o Atlántico e a descerse a países como Argentina, como Chile, como Uruguai, como México, como Cuba, mesmo os Estados Unidos. Que ocorre? Que o cambio de século, esa migración transoceánica, agora vai mudar, vai cambiar e vai convertirse en unha migración interior. E ademais unha migración unidireccional, unha migración que parte do mundo rural e llega hasta o mundo urbano, é unha migración que parte do campo e se dirixe ás cidades. Isto que vai provocar? Bueno, pues, neses 30 primeiros anos do século XX, esa migración que agora muda que interior, vai provocar, por exemplo, que a longevidade dos españoles aumente dos 35 aos 50 anos. Vai provocar, por exemplo, que as principais capitais de provincia de España dupliquen en 30 anos a súa población. Madrid, Barcelona, Sevilla, Valencia, Zaragoza. Vai provocar esa nova migración, por exemplo, que a riqueza interior, que hoxe sería o Producto Interior Bruto de España, se multiplique por 3 en 30 anos. Eso é moitísimo. E vai provocar, por último, que ese sector económico primario agrogandeiro, con unha posición abafante no peso económico no país, comeza a perder importancia en favor de un sector secundario industrial e de un terciario de servizos. Ainda que é certo que, chegado 1930, o peso máis importante da economía española seguirá recaendo no sector primario. Ao mesmo tempo que todo isto está ocorrendo, comenzan a agromar unha serie, un taboleiro social absolutamente diferenciado que existía antes de 1900. Aparece agora unha clase urbana proletaria, aparece agora unha pequena burguesía e unha mediana burguesía cada vez máis pulsante que comenzan a reclamar ser actores principais na toma de decisión do Estado. Eles xa non queren permanecer ao marxe desa toma de decisión, eles non queren, eles queren ser partícipes de actitudes e de toma de decisión que lhes poden afectar tanto no seu día a día. Imos a engadirlle a todo isto que o reinado de Alfonso XIII hereda os dous problemas fundamentais que vinen do século XIX, que son o clericalismo e o militarismo, pero que agora hai que engadirlle, ademais, a Semana Trásica de Barcelona, a Guerra de Marrocos e, sobre todo, o agromar do movimento obreiro organizado, xunto co os nacionalismos periféricos. Sabéis que en 1888, por exemplo, se crea a Unión General de Trabajadores, uns anos antes nace o Partido Socialista, xa o cambio de século, 1910, en Barcelona se funda a Confederación Nacional del Trabajo, anarcosindicalista, que 10 anos máis tarde, unha escisión por a esquerda do PSOE dá lugar ao nascimento do Partido Comunista e que, por exemplo, en 1927, en Valencia se funda a Federación Anarquista Ibérica. Alfonso XIII non soubo ver, nin el, nin os gobernos que sustentaban, nada do que estaba ocorrendo. El non quiso modificar en absoluto a base de representación do Estado. Non quiso tocar para nada a estrutura política do país. E cando a crise se xa moi latente, se recurrirá ao golpe de Estado de setembro do ano 23. O golpe de Estado que executa, que protagoniza, un golpe de Estado cruento absolutamente, e que ademais conta co apoio de bastante poboación, hai que decirlo todo, de Miguel Primo de Rivera, o capitán general de Cataluña, pai de José Antonio, fundador da Falange. Non é que Alfonso XIII planexara o golpe ou estivera de acordo co golpe, pero si é certo que vai mirar para outro lado e que vai seguir no trono de España mentras governa o país un directorio militar. Cando esta crise se agrave e en xaneiro de 1930 Primo de Rivera, abandone o país e se dirixa cara a Roma, a hostilidade contra a monarquía é absoluta no país. Xa non hai nada máis que facer, xa non hai volta atrás. E como sabéis, o 12 de abril do ano 1931 se producen uns comicios locais, uns comicios a concellos, que en realidade mudan e se transforman nun plebiscito sobre que forma de Estado queren darse a si mesmos españoles. E sabéis que había daquela 50 capitais de provincia e que en 41 delas ganan dun xeito clarísimo as candidaturas republicanas. Por exemplo, aquí en Galicia, en Lugo, non,
tal ganan as candidaturas monárquicas. No resto, nas outras 41, ganan de unha maneira clarísima todas estas candidaturas republicanas. Ben, o día 14, Alfonso XIII e a súa familia parten cara a París, na amañecida, e ese mesmo día se proclama en España a Segunda República en un ambiente pacífico, de ledicia, que todo o mundo conoceis. Ben, por que vos contei todo isto? Por que conto todo isto? Bueno, conto todo isto por dúas razóns fundamentales. A primeira é que o censo de 1930, 4 meses antes da chegada da Segunda República, ese censo nos informa de que en España hai un 43-44% de analfabetos, de personas que non saben ler nin escribir. Isto é unha auténtica barbaridade. Isto é un propio dun país situado na contorna europea, vale, que estemos ao sur dos Pirineos, pero que isto é unha verdadeira barbaridade. Pensar, ademais, que ese 43% aínda medra hasta un 48-49% se falamos do colectivo de mulleres que nacen e crecen nunha contorna rural. É dicir, nos 30 primeiros anos do século XX, nacer muller e nacer nunha aldea, nunha vila, condenaba a unha de cada dúas a non saber ler e escribir en toda a súa vida. E isto era unha auténtica barbaridade. Estamos falando de 1930. A segunda razón, porque vos comentei todo isto, fixemos este pequeno percorrido por esos 30 primeiros anos, é que, cando se proclama a Segunda República en España, as autoridades republicanas, e nomeadamente o responsable do Ministerio de Instrucción Pública e Belas Artes, tiñan moi claro, tiñan clarísimo, que se querían asentar en España un réxime republicano e se querían consolidar en España un sistema democrático de goberno, tiñan que rebaixar o máximo posible esas elevadísimas taxas de analfabetismo. E por que creían en todo isto? Pois creían en todo isto porque a grande parte deles provenían da institución libre de enseñanza. E eles querían crear cidadáns, non querían crear nin súbditos nin vasallos. Eles querían crear homes e mulleres libres e independentes, que tiveran criterios propios, que souberan elixir ante as diferentes alternativas que se podían poñer diante segundo as súas necesidades e os seus intereses, e que non houbera interferencias nin dos caciques, nin dos púlpitos, tampouco. Bueno, xa non o pongo un xo falando. Hai que engadir ademais, perdón, a todo isto, que ademais de que estos homens responsables do Ministerio de Instrucción Pública pertenceran ao pasado a Institución Libre de Enseñanza, eles consideraban a lectura, a socialización da lectura e da cultura como un arma invencible e contra ela non habería nada que facer. En 1931, Rodolfo Llopis, por exemplo, o mesmo Rodolfo Llopis de Jurés, en 1973, que dá paso a secretaria xeral do PSOE a Felipe González, Rodolfo Llopis en 1931 decía que as grandes cidades son todas republicanas e iso está moi ben, pero non pasa así co mundo rural. Co mundo rural, decía Llopis, seguía cerrado na tradición. E o único xeito de desembarazarlo desa tradición era ofrecéndolle lectura e cultura. Así era como pensaban estes responsables republicanos. É certo que os novos responsables do Ministerio de Instrucción Pública de las Artes artellan un plan para que en só 5 anos se creen en España 27.000 novas escolas. E que eso conleve a creación, bueno, a creación non, o surdimento de 27.000, como mínimo, mestras e mestras. O que van a hacer as autoridades republicanas vai ser, primeiro, formarlos con moitísima maior calidade do que existía antes e, sobre todo, retribuirlos economicamente dun xeito xusto e axeitado para eles. Pero, atención, aquí o destacado é que, por primeira vez na historia de España, este responsable do Ministerio de Instrucción Pública van a colocar na mesma balanza, no mesmo lugar de importancia, as escolas e as bibliotecas, cousa que ata entón nunca xa máis ocorrida, creo que non volveu a ocorrer despois, para a desgracia de todos. Quero dicir con isto, eles apostan pola escola, apostan polo mestre. Sabéis que o primeiro ministro de Instrucción Pública e Belas Artes, Marcelino Domingo,
radical socialista catalán, chegou a afirmar no ano 1931 algo así como que unha biblioteca atendida e ben cuidada podería ser tanto ou máis importante que unha escola. Fixadevos o que decía o ministro de Instrucción Pública. E ele remataba dicindo, isto publicou nun xornal valenciano aquel ano, e remataba dicindo que a República facía unha aposta decidida pola escola e pola biblioteca, polo mestre e polo libro. E se ponía inmediatamente manxas a obra, empezan a traballar a unha velocidade absolutamente vertixinosa. E van a crear estes responsables do Ministerio de Instrucción Pública dous organismos que van a ser os que ven a cabo toda esta idea que plantexan os responsables de republicanos. O primeiro destas institucións, a conhecedes ben, é as misións pedagóxicas, e a segunda é a Junta de Intercambio e Adquisición de Libros para Bibliotecas Públicas, máis conhecida polo acrónimo de GIAL. Bueno, as misións pedagóxicas son bastante conhecidas. Sabéis que nacen por un decreto de 29 de maio de 1931, fixadevos a velocidade con que traballaba esta xente, aínda non pasaran nin dous meses desde a proclamación da Segunda República. As misións pedagóxicas estaban conformadas por un padroado onde había xente tan destacada como Luís Álvarez Santullano, como Firmás Barnés, como Antonio Machado, como María Moliner, que ademais de ser a redactora do diccionario, foi unha bibliotecaria de primeira magnitud e que foi duramente represaliada no remate da guerra. Estaba Pedro Salinas, etc. Un grupo de xente que conformaban ese padroado das misións pedagóxicas que elixen como presidente do mesmo a un personaxe fundamental en toda esta historia que é Manuel Bartolomé Cosío. Cosío, malagueño de Ronda, pedagogo, historiador da arte, a quen María Moliner o cualificaba cando se refería a él como o noso apóstolo laico da cultura, Cosío foi chamado, estivo chamado a ser o presidente da República durante o goberno provisional e durante a etapa constituinte, mentre se elaboraban a Constitución Republicana. E Cosío resistou ese ofrecemento porque, bueno, a verdade é que xa non estaba ben de saúde, de feito, morre en Guadarrama no ano 35, e bueno, sabéis que Cosío en 1927 publica unha biografía del Greco que aínda hoxe é de lectura case obrigada nas escolas e nas facultades de arte. E Cosío e o padroado das misións pedagóxicas ten moi claro que todo o seu esforzo vai a ir dirixido sempre ao mundo rural, ás aldeas, ás vilas, e canto máis afastada e canto máis incomunicada estiver esa aldea, con máis motivo habría que acudir a ela. Sabéis que as misións pedagóxicas están organizadas en diferentes servizos. Hai un museo circulante con Ramón Calle, con Juan Bonafé. Este consistía na reproducción o máis fidedignamente posible das grandes obras dos grandes mestres do Museo do Prado, incluso a tamaño real. Collían eses cadros, os cargaban unhas camionetas, marchaban á aldea máis afastada, máis incomunicada, e ali lle mostraban os cadros aos seus habitantes, lle explicaban quen era o autor, lle explicaban que técnica utilizou, en que época, que quería manifestar o autor con ese cadro, bueno, etc. Sabéis que había estado o Teatro Coro del Pueblo, con Alejandro Casona, estaba o retablo dos Fantoches, o retablo de Monicreques, con Rafael Dieste, con Carmen Manzano. Había un servicio de cinematografía, cargaban tamén, isto contaba un dos seus integrantes, José Valdelomar, que foi un documentalista de primeira orde que rematou exiliado en México, ali escribiu unhas memorias que son moi interesantes. Ele contaba que montaba na camioneta, na furgoneta, pois o aparato reproductor, ponían unhas cuantas cintas, marchaban aquela aldea perdida do mundo onde ninguén estivera antes. Ali agarraban a camionetecera, tensaban unha sábana e les ponían películas de Charlot, documentais, etc. E Valdelomar contaba que al final sempre les facía unha perrería a xente dali da aldea, e era que lle ponían esta famosa escena dos irmáns Lumière, o que se considera a primeira escena do cine, que se ve un tren tomando unha curva e que ven de frente, non, cada espectador. E Valdelomar contaba que a xente, cando vía o tren, pensaba que era un tren de verdade, que eran todos espitolados, non? Bueno, pues además de estos servicios, que son bastante conocidos,
había outro servicio máis que tal vez o menos coñecido e ao mesmo tempo era o que máis presuposto levaba anualmente de todas as emisións pedagóxicas, ao redor dun 60% do presuposto de emisións pedagóxicas recaía no servizo de bibliotecas. Bueno, se me esqueceu deciros que emisións pedagóxicas non dependen orgánicamente do Ministerio de Educación Pública, pero todo o orzamento anual das emisións pedagóxicas así son concedidos polo Ministerio de Educación Pública. Bueno, este servizo de bibliotecas, no que estaba Juan Vicente de la Llave, un bibliotecario zaragozano que traballou aquí na Biblioteca Universitaria uns meses, nos anos 31 e 32, antes de partir cara a Madrid, estaba María Moliner, por suposto, tiveron a idea de crear dous lotes de libros para entregar nas escolas do mundo rural. Eles querían crear que todas as escolas do mundo rural tiveran unha biblioteca ben atendida e ben dotada. Crean un lote de libros que le chaman lote enciclopédico, con 100 títulos, obras de referencia, obras primarias, diccionarios, enciclopedias, etc. etc. Crean outro lote de libros con 150 títulos, onde procuran facer unha escola de obras de literatura, de historia, de biografías, en fin, de matemáticas, de exactas, de trigonometría, de idiomas, etc. etc. Fixaremos como actuaban esta xente, este personal, que cando a biblioteca a que se dirixían, perdón, a escola a que se dirixían a depositar esos libros estaba nunha zona costeira, incluían libros sobre a pesca, sobre as artes de pesca, sobre os barcos, sobre a construcción marítima, sobre a navegación. Cando iban a unha zona a depositar os libros a unha escola na Ribeira Sacra, a teigada de viñedos, pois levaban libros sobre as vides, sobre como evitar as plagas, etc. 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 Sabemos como pensaba toda esta xente. Bueno, eles reparten en total entre 1931 e marzo de 1937, bueno, perdón, se me esqueceu deciros que estos libros que doan as escolas non son nin regalos, ni son doazóns, ni son vendas, evidentemente. Son libros que quedan en depósito, son libros que pertencen ás misións pedagóxicas. De feito, os libros das misións pedagóxicas levan todos un selo que pon misións pedagóxicas e xunto a ele aparece sempre outro selo que ponía lectura para nenos ou lectura para adultos. Lotes de libros depositados nas escolas, formándose os mestres, dándole material, explicándole que era o préstamo domicilio, cosa que antes non existía, eso que agora é tan común, pero non son bibliotecas escolares, e isto é moi importante subliñarlo, son bibliotecas abertas a toda a poboación, tal é así que anualmente o mestre ou a mestra estaba obrigada a redactar un memorándum, unha memoria, enviala ao Ministerio de Educación Pública onde especificara cantos usuarios utilizaron esa biblioteca, cales foron os libros máis utilizados, cal foi o número de préstamos, etc. etc. De que se trataba? Pois, do que vos comentaba ao principio, de socializar o libro e a lectura, de que todos tiveran oportunidade de achegarse ao libro e a lectura, cousa que antes tiñan completamente vedado. Entre 1931, vos decía, en marzo de 1937, casi un ano despois de comenzada a guerra, Misións Pedagóxicas entrega 5.500 destas bibliotecas en escolas. Estamos falando de 600.000 libros. E aquí en Galicia temos documentado un destes traballos a existencia de 405 bibliotecas situadas nas escolas do rural. E hai que dicir que non sei o que ocurriu fora de Galicia, pero aquí en Galicia non sobreviviu ni unha sola desas bibliotecas. Non quedou absolutamente ni unha. E estas 405 bibliotecas son as que eu recollín para os anos 32, 33 e 34. Non cheguei, non atopei nin documentación do 35, nin de o 33 hasta suyo, claro. Pois non quedou ni unha sola biblioteca. Expurgos, roubos e incluso sabemos que no inverno do ano 36-37, naquel cundo inverno, cando as columnas gallegas
se dirixía cara ao fonte asturiano para a súa toma. Sabéis que caen na primavera do ano 37, a partir de aí caen toda a cornisa cantábrica. Pois esas columnas gallegas que se desplazaban desde aquí, desde Compostela, desde Vigo, no camiño, cando pernoctaban, para guarecerse do frío, queimaban os libros das misións pedagógicas. Bueno, a segunda institución da que vos falaba antes, a GIAL, nace tamén por un decreto da República de novembro do ano 31, volvo a insistir na velocidade, na vertiginosidade, na creación deste tipo de organismos, e este sí que é un organismo que depende orgánicamente do Ministerio de Instrucción Pública. Bueno, o seu padroado variou moito nestes anos republicanos, estaba composto por un integrante da Biblioteca Nacional, por un integrante do Colexio de Socialistas de Madrid, por outro do Corpo Facultativo de Arquiveiros e Bibliotecarios. O seu primeiro presidente foi un xornalista, Zozalla Lerón, Antonio Zozalla, e eles entenderon, a GIAL, que si as misións pedagógicas levaban uns meses realizando todo o esforzo no mundo rural, pois que eles iban a dedicar as bibliotecas existentes nas capitais de provincias, nas bibliotecas públicas. O que hai que comentar e hai que dicir é que, ata a chegada da Segunda República, estas eran unhas bibliotecas elitistas e discriminatorias. Eran unhas bibliotecas discriminatorias porque a grande parte dos seus fondos bibliográficos estaban escritos en latín. É dicir, estamos, por tanto, discriminando ao 98, 99, 97% da población que non sabe latín. E isto é así porque o peso da temática religiosa era abrumador nestas bibliotecas públicas. Comentarios de encíclicas, críticas e interpretación do Antigo e Novo Testamento, as xeografías de santos, etc. Que é o que fai a GIAL? Pois unha cousa moi semellante que fixeron as misións pedagógicas, pero máis a lo grande, non? Crean un lote de 300 libros onde fan de novo unha escolma de literatura, de historia, de ciencias exactas, etc. E van renovando os fondos bibliográficos das bibliotecas públicas das capitais de provincia. E non se conforman con eso, senón que ademais van a crear novas bibliotecas, non en capital de provincia, pero sí en núcleos de población bastante grandes. Bueno, isto era máis ou menos o panorama, poderíamos comentar moitas máis cousas, pero este era o alentador panorama que no mundo, que no terreo bibliotecario e que no terreo da socialización do libro de lectura ocorría en España cando chega a Guerra Civil, que trunca, como sabéis, pois, proxectos de todo tipo, proxectos de vida e proxectos de todo tipo. Este panorama alentador ten unha clave que moitas veces pasa desapercibida e que unha historiadora que se dedica a estas tareas, Ana Martínez de Cruz, se encargou de resaltar, e é a positiva, a enorme aceptación e a gran resposta que a poboación española deu cando se lle ofreceu a posibilidade do acceso ao libro e a lectura. Tendes que pensar tamén que este tipo de actuacións sempre se teñen que avaliar a longo plazo como mínimo, ou a medio plazo como mínimo, pero nunca a curto plazo. Isto non é crear unha autoestrada, nin é montar unha piscina climatizada nun concello. O resultado desta política bibliotecaria das autoridades republicanas veríanse ao paso do tempo. Pero Ana Martínez de Rús fala desta resposta positiva e, sobre todo, baséase en dicir que o número de editoriais en España creceu moitísimo. Ela fala das estatísticas de lectura anuais que van ofrecendo en diferentes bibliotecas e fala das feiras do libro, que empezan a multiplicarse por toda España e cuyo incremento económico se vai multiplicando tamén a medida que van pasando os anos. Bueno, chegamos a Guerra Civil, e chegamos a depuración. Non me vou a parar en falarvos da expurgación, do expurgo, do roubo, do expolio de bibliotecas, porque senón se nos faría moi tarde a xogada. Vamos a falar un pouco da depuración dos funcionarios públicos. O último censo antes da chegada da Guerra Civil do Corpo Facultativo de Arquiveiros, Bibliotecarios e Arqueólogos, que era como se denominaban, é dicir, os bibliotecarios e profesionais de arquivos, bibliotecas e museos, data de outubro de 1935. Todos os anos, por esas datas, se publicaba na Gaceta da República
a escala dos funcionarios que integraban o corpo facultativo. 294 funcionarios están repartidos en 200 establecimientos por toda España. Bibliotecas públicas, populares, ambulantes, bibliotecas universitarias. Arquivos de delegación de Facenda, arquivos histórico-provinciales, arquivos notariais, arquivos ministeriais y todo tipo de museos. Todo este organigrama corroborado jerárquicamente por la Biblioteca Nacional, o Arquivo Histórico Nacional e o Museo Arqueolóxico Nacional, os tres radicados en Madrid. Estáis vendo que se trata de un corpo bastante pequeno, non chega a 300 funcionarios. E estamos falando de un corpo onde todo o mundo se coñece. Traslados, congresos, comunicacións, etc. etc. A depuración dos funcionarios en España comeza desde o primeiro momento do inicio da Guerra Civil e a medida que as tropas franquistas van gañando territorios esa depuración se vai intensificando. Como isto é un pouco complicado de explicar e sobre todo de sintetizar, vamos a quedarnos únicamente coa parte final, coa parte definitiva da depuración dos funcionarios en España. O que acontece e toma corpo legal con unha lei do 10 de febreiro de 1939, cando a República está finiquitada, está derrotada prácticamente. Esta lei do 10 de febreiro, fixando as normas para a depuración dos funcionarios públicos, hai que entenderla no contexto da caída de Cataluña, da toma de Cataluña polas tropas franquistas. Sabéis que a mediados de dezembro do 39, a guerra xa está perdida, se produce o asalto final contra Cataluña, as tropas franquistas entran pola parte noroccidental, penetran polo norte, pechan a fronteira con Francia e van deslizándose hacia o sur, e as grandes cidades, Vic, Barcelona, Girona, Hospitalet, van caendo como se foran pezas de dominó, a desbandada é absoluta. E vai quedar unha pequena illa na parte levantina que é o último reducto da República. Bueno, isto se produce a mediados de xaneiro, a ofensiva xa remata sobre o día 20 de febreiro de 1939 e o día 10 xale a luz esta lei, Francisco Franco asina esta lei. Por que digo que en este contexto? Porque non imos falar moito da lei, porque é un pouco engorrosa os artigos e todo isto, pero a exposición de motivos nos di que a reciente caída e a toma de Barcelona, que estaba nas mans rojas do goberno da República, esta terminoloxía que se empregaba, aconsellan, a partir dese momento, que teñamos unha avaliación dos homens e das mulleres, non decían homens e mulleres, decían das persoas, dos homens, sempre, das persoas que se van a encargar da administración do Estado, que van a traballar para o Estado. É dicir, está plantexándose xa dunha maneira moi clara a depuración dos funcionarios públicos. Porque hai que dicir que non se depuraron só aos arquiveiros, bibliotecarios e arqueólogos. Todos sabéis perfectamente, porque é unha bibliografía moi rigurosa e moi extensa, que os mestres e as mestras sufriron unha depuración dunha maneira inmisericorde. Tamén o profesorado universitario. Pero que o que hai que dicir é que se depuraron aos xuíces, aos fiscais, aos diplomáticos, se depuraron aos traballadores das compañías de telégrafos e de correos, ás compañías arrendatarias de tabacos, aos traballadores de fronteiras, e mesmo se depurou, e moi duramente, aos traballadores de empresas privadas concesionarias de servizos estatais, por exemplo, das concas hidrográficas, por exemplo, os que traballaban na minería, non os mineiros, senón todo o aparato administrativo das minerías que pertencían a empresas privadas. Bueno, a depuración, como sabéis, consiste en limpar un corpo de impurezas. Hai unha definición de María Moliner que vai máis alá, que fala de limpiar un organismo público ou político de elementos contrarios. Como se leva a cabo esta depuración? Bueno, o primeiro que tiña que facer o funcionario público, unha vez que o territorio está ganado para as tropas franquistas, e sobre todo, unha vez rematada a guerra, era cubrir un documento donde unhas 10 ou 12 preguntas intentaban coñecer cal era o pasado dese funcionario. Preguntas do tipo,
¿Ha militado usted en algún partido político prohibido o integrado en la Frente Popular? ¿Pertenece usted a algún sindicato? ¿Es usted miembro de masonería? En caso afirmativo, diga en qué grado. Preguntaban, por ejemplo, entre esas preguntas, ¿en qué colaboraba usted o mantenimiento del gobierno rojo? ¿O, por la contra, en qué ayudó a Victoria al alzamiento nacional? Preguntas de cumplimiento obligado, claro. Esas preguntas llegaban a un juez instructor. Cada cuerpo tenía un juez instructor. Los mestres tenían mucho, porque había muchos mestres. Los diplomáticos tendrían algún. Los bibliotecarios tenían el propio juez instructor del que hablaremos a seguir. Una vez cumplimentadas esas preguntas, ese juez instructor decidía quién permanecía en un puesto de trabajo sin ser molestado y cobrando sumas retribuciones o quien tenía desgracia de que se le abriera un expediente de depuración. En el caso de los integrantes del cuerpo facultativo de arquiveiros, bibliotecarios y arqueólogos, que vuelvo a repetir, todos se conocían entre sí, 294 o 292, o elegido no fue otro que Pedro Miguel Gómez del Campillo. Pedro Miguel Gómez del Campillo era un madrileño, un latinista excepcional, un paleógrafo de primer orden, que por un real decreto de la etapa de Alfonso XIII, en 1929, fue nombrado director del Archivo Histórico Nacional. Este hombre ocupaba, no sé si era el segundo o tercero puesto de la escala, los 294 estaba en la cúspide de la profesión, y este hombre pues, no hizo más que investigar a sus compañeros, hizo una primera creva, donde muchos de ellos quedaron sin ser molestado en sus puestos de trabajo, pero hubo otros muchos por que le fue abierto expedientes de depuración. Él montó o sea, un juzgado instructor dentro del Archivo Histórico Nacional, no, una avenida de Carlos Otero, entonces, rebautizada Carlos Otero, antes era Paseo Recoleto. Y se dedicó a llamar a los funcionarios que consideraba que tenían un pasado republicano, sindical, o que simplemente no se amoldaban o no deberían pertenecer a función pública del nuevo Estado. Estos funcionarios se presentaban en ese juzgado, se entrevistaban con Pedro Gómez del Campillo, entregaban un prego de descargos, antes habían sido informados de lo que se le acusaba, y procuraban llevar notificaciones e avais de aquello que se llamaba personas de reconocida solvencia. Podía ser un sacerdote, un militar de alta graduación, un militante de afalaje, etcétera, etcétera. ¿Qué es lo que hacía este juez instructor? Bueno, pues a partir de ahí empezaba a alargar oficios. Yo tengo preto de 600 oficios que Gómez del Campillo relata entre el año 39 y el año 43. Oficios no es que solicite información sobre la persona investigada. Esto como un sumario normal, ¿no? Es corriente. Entonces se comunica, pues, si el bibliotecario trabaja en la universidad, pues, con rector de la universidad, codecano de la facultad, si vivía en una ciudad pequeña porque era un arquiveiro de una delegación de Facenda o de una biblioteca pública, se comunicaba con sacerdote de un lugar, con comandante de la Guardia Civil, con responsable de la falange local, y solicitaba informes de todo tipo, informes privados, comportamiento público, etcétera, etcétera. Y sobre todo, él tuvo mucha relación con Servicio de Información de Policía Militar, que era espionaje franquista, que era un organismo que estuvo dirigido por un carlista que era íntimo amigo de Franco, se llamaba Aguilaz, que tuvo su origen en la llamada Oficina de Investigación Antimarxista, que era un organismo que, a medida que iban avanzando las tropas franquistas, recogían toda la documentación de partidos políticos, de sindicatos, de gobierno civil, de concellos, para poder elaborar listas que sirvieran en el futuro para depuración y para represión también. Bueno, pues a partir de ese momento que hacía este juez instructor, aparte de que hacía algo tremendo, que era invitar a sus compañeros a delación de otros compañeros, y os invitaba a que acudieran a Madrid para prestar declaración contra otros compañeros. Bueno, pues a partir de ahí, lo que hacía Gómez del Campillo era elaborar un escrito final con unas conclusiones que iban a ser elevadas o director general de Arquivos y Bibliotecas, y recomendaba unas penas. Penas
que non podían, evidentemente, poñer el porque quería, sino que estaban dentro de esa lei o desde febrero que os comentei antes. Vale, por tanto, non esquecer de decir que esta lei que depura a todos os funcionarios, os que saben desto, de un que estivo redactada por un abogado irunés que se chamaba Vegas Latapie. Este Vegas Latapie foi un personaxe curioso, non? Porque, bueno, este, durante os anos republicanos, foi presidente unha chamada Juventud Católica Monárquica, e Paul Preston, por exemplo, fala dele, di que planeou un atentado contra el de Manuel Azaña e que incluso argallou un plan Vegas Latapie para en sesión plenaria no Congreso dos Diputados gasear a todos os diputados que había dentro. Se supón que advertindo primeiro aos amigos e compañeros para que saíran de lei. Evidentemente non o levou a cabo. Este logo, este homem logo tivo moitos problemas con Franco, saiu do país, marchou a Suiza e foi preceptor do entón príncipe Juan Carlos, do actual rei emérito Juan Carlos I, pois foi Vegas Latapie. Bueno, o que vos decía é que unha vez finalizada a investigación por parte deste suizo instructor, ele eleva a súa recomendación de penas ao director xeral Miguel Artigas, ao director xeral de Arquivos e Bibliotecas. Que penas recaían sobre os bibliotecarios considerados culpables? Bueno, pues había tres tipos de penas. Una era postergación, es decir, la postergación significa que ti quedabas paralizado en la escala de los funcionarios y las promociones nuevas te iban sobrepasando. Eso, aparte de un prejuicio económico, pues dejaba uno bastante sinalado, bastante marcado. Otra de las penas que se utilizó mucho fue el traslado forzoso a provincias. Isto é algo que daquela era considerado deshonroso dentro do corpo facultativo, pero pensade que un bibliotecario da Nacional tivera que marchar ao arquivo da Deputación de Facenda de Huelva, ou que un bibliotecario da Universidade de Barcelona tivera que marcharse a un arquivo en Lugo, isto son casos reais, pois iso suponía para eles quedar marcado de por vida. E logo, evidentemente, hai unha terceira pena que é a expulsión definitiva do corpo. Hubo moitas expulsión definitivas do corpo, pero eran todas persoas que se topaban no exilio, se non estaban en España, porque eran persoas, Tomás Lobaro Tamás, bueno, hai moitos, Mantecón, en fin, hai unha gran cantidad de bibliotecarios e de bibliotecarias que saíron do país, moitos deles eran militantes do Partido Comunista, outros non, pero sí foi xente moi comprometida coa República e basada no país porque en España as súas vidas correrían graves riscos de perder. ¿No? Hai un prototipo de bibliotecario, de arquiveiro depurado? Non. Moitos foron depurados independentemente da idade, independente do tempo que levaran dentro do corpo facultativo. Pero, hai un grupo de funcionarios, que son os que nacen en torno a 1910, que cando aproban esas oposicións, que son oposicións moi duras, eran oposicións moi duras, do corpo facultativo, e se integran a traballar do corpo facultativo, acaba de chegar á República, é dicir, nacen en 1910, 25 anos máis tarde, 20 anos máis tarde, traballan dentro do corpo facultativo. E ademais de que son persoas novas, de que son persoas vitais, que son persoas que gozaron de estadías no estranxeiro, bolsados por o Ministerio de Instrucción Pública, adquirindo idiomas e, sobre todo, coñecendo as últimas técnicas biblioteconómicas en Bélxica, en Francia, no Reino Unido, mesmo nos Estados Unidos, e que logo regresan, pois este grupo de xente, que son bastantes, son os que máis van a tomar para sí os proxectos de socialización da lectura que les ofrece as autoridades do Ministerio de Instrucción Pública. E, por lo tanto, van a ser tamén os que máis paguen o custo de depuración cando remate a guerra. Bueno, eu creo que vou ir terminando para non cansaros moito. O certo é que o panorama que queda é un erial cultural absolutamente. As novas promocións de bibliotecarios que se van incorporando a partir de 1939 están advertidas e avisadas de que xa non hai momento para a innovación de ningún tipo, de que a socialización de lectura rematou radicalmente, de que iso das portas abertas ten que empezar a modificarse e que, ademais, ten de presente que toda esta depuración,
todo lo que ven, desgraciadamente, a consecuencia de la guerra civil, va a censurar milleiros e milleiros de títulos e a milleiros de autores. E con isto non fai mal, non fixeron máis que privar a varias xeracións do acceso á cultura. E, como decía Marcelo Domingo, que falei antes, a partir do ano 39, as bibliotecas se converteron en sepulcros blancos, en sepulcros de papel, en lugares sen vida de ningún tipo. E agora sí que xa remato, e remato con unha reflexión absolutamente personal, coñeita propia. E vos sabéis que a historia interpreta o pasado, axuda a interpretar o pasado a través de análise de diferentes feitos. Pero non só interpreta o pasado, senón que moitas veces non dá clave do que está ocorrendo na actualidade. E eu, respecto a estas cuestións, sempre me preguntei que hubiera pasado en España se esa loita por a socialización do libro e a lectura, se ese espalamento da cultura non se hubiera detido en 1939. Eu creo que se iso hubiera ocorrido, non habría tantos banqueiros black, e non habría tantos políticos de Gürtel e Taula, e cousas deste tipo.